porque ese é o noso estilo. Así entendemos nosa política. E logo que pensaban? Que íbamos a facer o mesmo que Fraga durante a campaña electoral, cortando cintas ou repartindo talós? Ou como o Partido Socialista, que non inaugura, o que fai é decir que vai inaugurar as obras que vai facer o día que se inaugure, ou como fixo o Ministerio de Fomento outro día, que anuncia a bombo e platillo en todos os medios de comunicación, anunciamos que non vamos a anunciar a inauguración da estrada de Ribadeo. Vaya cara, home, vaya cara. As cousas... Sin duda alguna, os candidatos e as candidatas do BNG en todo o país, pero hoxe me van a permitir que o simplifique, no meu amigo Evencio, son sin duda, e é el sin duda, que máis se parece á xente do común. Porque como alcalde se preocupa das mesmas cousas que se preocupan os veciños e as veciñas todos os días. E o seu traballo consiste en solucionar eses problemas. Pero que, ademais deso, o Bloque Nacionalista Galego e Evencio teñen conseguido nestes últimos 4 anos algo moi importante. Porque, miren, e podo dicilo co coñecemento de causa que me dá ter sido alcalde tamén dun pobo. Un alcalde nun pobo pode facer moitas obras, e iso está moi ben. Un alcalde nun pobo pode pôr en marcha moitos servizos, e iso está moi ben. Un alcalde nun pobo pode facer unha política cultural brillante, e iso está moi ben. Un alcalde nun pobo pode preocuparse da vila e das parroquias ao mesmo tempo, e iso está tamén moi ben. Pero un alcalde pasa a historia cando, ademais de facer todo iso, devolve aos veciños o orgullo de ser veciños do seu concello. E iso é o que conseguiu Evencio en estes 4 anos. Devolver o orgullo de ser veciño de Carballo. Non hai gobernos amigos, hai gobernos eficaces, afirmei eu hai 4 anos. Agora dígovos que o BNG goberna para todos, sabendo que non é posible contentar a todos. Pero Carballo por fin está a ter un trato máis xusto por parte da Xunta de Galicia e da Diputación Provincial, porque é o trato que merecemos. Ímolo seguir mellorando, sen dúbida, pero nunca se recibiron tantos ingresos. E non o decimos só nós, dino tamén os propios técnicos municipais, os funcionarios municipais, por certo, moi competentes e nada cuadriculados. E demostrámolo con cifras. As transferencias procedentes doutras institucións, os cartos que recibimos no Concello, da Xunta, do Estado, de Europa, aumentámolos nun 51,1%. Máis diñeiro significa máis servicios, máis recursos e demostra máis capacidade de xestión e máis peso político.